told you how I used to be. Would you go on with someone like me? A Asociación Agamac é unha asociación de amigos que nos gusta a maquinaria esta clásica e que cada vez que salimos con ela, pois o que intentamos é homenajear e dar a conocer estas máquinas que sobre en torno aos anos 60 empezaron a chegar a Galicia e contribuíron dunha maneira moi importante ao desarrollo do agro gallego. E foi casi cando foi unha época moi importante na que se pasou da economía de subsistencia á economía de mercado. En gran parte gracias a esas máquinas e á transformación que fixeron do campo e a influencia que tuveron na súa produción. Defendemos é por en valor a agronomía, a paisaxe e a cultura destes povos polos que atravesa o Camiño Real, non? Tanto Pedrafita como as Nogais, Triacastela, Láncara, Corgo e Lugo, pois teñen uns valores sobre todo agronómicos, non? Aí estamos falando de índices de población aínda bastante considerables. Por exemplo, solamente no Concello de Láncara existen 9.000 vacas. Creemos firmemente que con esta ruta pues, apoiamos o que as institucións se animen de forma definitiva a impulsar esta desviación do camiño de Santiago hacia a cidade de Lugo, que está demostrado que históricamente era a mellor ruta. De feito, chégase desde Pedrafita do Cebreiro a Lugo por 58 kilómetros, que agora na actualidade temos que percorrer moitos máis, non? Así a ruta estaba estudiada no seu momento. Teño moita admiración pola maquinaria antigua. Despois, pois, o paisaje que ves, a naturaleza. Son ganadera, teño unha explotación de vacas de leite, e, bueno, de hecho, ando todos os días en tractor. Estou afeita a andar nos tractores. Como hobby teño pois restauración de tractores, especialmente este modelo que temos aquí diante, que é o Barreiros Insignia, o 545. Teño 5 unidades xa restauradas. A labor de restauración é un pouco complexa, como a todas as cousas, non? As cousas, pois claro, unhas cousas que máquinas destas que están xa agotadas de traballar, desgastadas e con pezas defectuosas e tal, pois lógicamente se queren restaurar ben hai que mellorar as pezas ou incluso facelas novas. Os tractores estos foron uns tractores que impulsaron moito o sector agrario, foron os primeiros que sacaron o sector agrario para diante e tal. E o Camiño Real foi un camiño moi importante aquí para todos os concellos desta zona. E entón, pois, unha, recuperase os tractores os que nos sacaron a agricultura, digamos, adiante, e doutra, recuperamos un pouquiño o Camiño Real que estaba perdido.
Este ano fixemos o Camiño Real, o antigo Camiño Real. Todo desde o Cebreiro hasta aquí a Lugo, chegada aquí a Lugo. Todo polo medio do monte, da montaña, camiños difíciles, moi difíciles. Recorrí no tractor desde que paramos a comer un tramiño e despois unha furgoneta que viña detrás. Gústame porque me parece que é unha cultura moi boa e que intentamos recuperar un camiño que, bueno, algúns tramos están mal, pero outros dá gusto andar por eles. O noso lema que é aumentar a autoestima do traballador do medio rural.